Bueno, comezamos que imos a con un pouquiño de retraso. Comezamos unha mesa redonda nesta xornada dedicada a Xela e a Luisa, na que están convidados tres escritoras e escritor das nosas letras, tres nomes de moito peso na nosa literatura contemporánea, que forman parte dunha mesa que se chama Andar a cidade, andar o corpo, achegas críticas sobre poéticas, topografías, xéneros, mundos. Eu creo que os tres teñen en común a vontade que comparten con Luisa, cos perfiles de Luisa e de Xela, de sumar linguaxes, de construir camiños entre artes na estela que deixaron estas dúas escritoras que hoxe lembramos e ás que hoxe nos estamos referindo. Poetas, músicas, traductoras, ensaístas, investigadoras, Luisa e Xela tiñan un perfil amplo, visitaban moitas disciplinas e moitas artes e estas tres persoas que hoxe están aquí con nós comparten esa mesma vontade. Vou dicir só facer unha breve presentación de cada un deles para deixarlles tempo para que fagan a súa intervención e logo termos tamén tempo para un debate. Temos a Estíbaliz Espinosa nese afán de facer, conseñar artes e disciplinas. Estíbaliz é escritora música, poeta, narradora e traductora, creadora que suma arte e tecnoloxía, literatura e ciencia, guionista e cantante, na súa obra en varios títulos, entre eles Pan, libro de ler e de desler, Orama, número E, Zoom, textos biónicos. Resina Veiga é tamén narradora e profesora, crítica e investigadora, traductora e ensaísta, e como novelista, Resina agasallounos con Cardume e Dark Butterfly, como investigadora, achegounos a moitos temas da nosa historia literaria e da nosa lingua, en especial a figura de Álvaro Cunqueiro. Antón Lopo, xornalista e poeta, narrador e performance, explorador e artista plástico, autor de obras como Sucios e Desexados, Manual de Masoquistas, On, Pronomes, Fálame, Obediencia, As Reliquias, Ganga, seguiría biografías de Voz Abrei, Lorenzo Varela ou Lois Pereiro, e sorprendeu-nos agora, moi recentemente, cun espectáculo poético, musical e crítico, un longo e intensísimo monólogo que se chama Lampíricos e que posiblemente ainda ande rulando por aí, non? Deixo-vos con Empeza Estíbaliz. Sí. Boa tarde. Bueno, coñezo a tanta xente do público que da audiencia que espero estar en confianza e que me poida saltar así certos protocolos. Non vou saltarme o de agradecer que me convidaran a esta mesa. Bueno, chamoume hai uns meses Ana para comentarmo. Eu veño aquí a falar de Luisa, basicamente, aclaro. Porque todos estes anos custoume moito pensar nela. E bueno, cando escoitei esa chamada de teléfono e ese nome, pois foi un momento abismal, vertixinoso. E por iso agradezo volver a poñerlle voz a Luisa. Trouxen cousiñas de mirar, cousiñas de escoitar. Non, de escoitar só polo micro, non fai falla poñer... a ver, onde está? Aquí... Bueno, o de Luisíadas, xogo de palabras que
somos fillos e fillas e fillos da época e temos que facer xogos de palabras, estamos condenados. E o deshágase por un proxectiño que despois vos contarei. Quería comezar con palabras dela, da rota interior do ollo, que comeza cun palíndromo, un xogo de palabras. Sator, ópera, Tenet, rotas. Non sei se me saltei algo, me parece. Óperas rotas. E ela vai facendo un texto con cada unha desas palabras, unha bella inscripción que aparecía en Pompeia e en outros lugares. Sator, da cegueira circular que se perde na espesura, veño como con gritos dormidos entre as mans. En cada célula unha pequena conciencia ponse de pé. Como dicía, todos estes anos me custou moito pensar nela, coñecina, non a coñecí moito, tampouco, non vou dicir que fosemos íntimas, sería mentira, coñecíamonos e aprezábamonos, creo que había corrente, non? Que había empatía, pero bueno, non se sabe nunca nada con certeza, pero sí creo que a súa perda foi das que máis me desfondaron nunca e aínda non sei moi ben por qué. Sei que empezar con semellante subxetividade está fatal, mal, porque parece querer aí amalloar un no emotivo nas gorxas, non se trata diso. Non entendo como ao cabo de 10 anos unha figura se pode ir revelando aos poucos, igual que unha polaroid da que non nos damos conta e de súpeto está aí, en relevo, en cor, nas mans, chea de ruido, chea de calor e chea de vida. A imaxe primeira que puxera era a de a pegada en negativo, de unha das moitas pegadas de mans en negativo. Esta é, en concreto, da cova del Castillo, en Santander, de aí entre 35.000 e 40.000 anos. Adoito empezar sempre todo o que fago, no que poño cousas de mirar con isto, porque me parece a primeira... o primeiro poema, realmente, non? A xente das covas non se fixo autorretratos, non se facía selfies, nin tampouco retrataba ao que tiña diante, non debuxaba ollos, nin, pero, sen embargo, si puxeron as mans, non? Preferían pintar animais, xente ao lonxe, recollendo abella, recollendo mel ou cousas así, e a man. É un primeiro grafiti. E, de alguna maneira, unha cidade está chea de grafitis. É un libro de poemas, pode ser un libro de grafitis tamén. Non? Bueno, estaba aquí pasando cousas. Estamos nunha semana de moita axiografía. E non é bo abondar nas axiografías. Realmente non sei se Luisa Villalta merece dar nome a un aeroporto. Non sei se é grotesco ou sublime acabar dando nome a un aeroporto, pero Luisa daría ben para un inmaterial, xa que neste país temos tres aeroportos en vez de un só e ben intercomunicado, preferimos ter tres. Somos así. A cidade da cultura mesmo é como un gran colector de hangares, non? Podría ser un bo aeroporto, ten así unha rampa. Para naves futuras, por exemplo, pues, habería que darlles nome a esas naves. Pero creo que Luisa daríalle ben nome a un aeroporto inmaterial, espiritual. Ela dicía, máis que voar, aterro. Aterro nesta terra que me aterra. A Luisa Villalta chegaron moitos voos procedentes de outras terras e dela parten que partirán moitos outros. Pero o tempo aínda ten que poñer a súa herdanza no seu sitio. Creo que quizáis non se lle coñece ben, non se a coñece ben. Eu non a coñezo ben. Non a coñecía ben, nin a coñezo ben e quero coñecela mellor. É moi obvio incidir na transversalidade da obra de Luisa, do seu discurso, a palabra polarizada, a palabra cargada e densísima como unha estrela de neutróns, e, sobre todo, a palabra como Big Bang,
como grande estouro, como grande estourido. Calquer que fose o principio de todo, o único seguro é que produciu un ruido. Así comezaba o ensayo O outro lado da música, a poesía, de 1999, o ano xusto anterior a que eu coñecera. A Luisa supoño que a coñecí en algún acto poético. Naquela altura dábanse os actos poéticos como a ovos cósmicos, eclosionando por todas partes. E precisamente estes días vense de poñer en solfa a metáfora do ovo cósmico e do Big Bang, por parte dun descubrimento da medida dos modos B da radiación de fondo cósmico, din os cosmólogos, e eu copiei, non? Polo visto, hai evidencias de inflación do universo, hai evidencias de ondas gravitacionais, medíronse, pero non de estourido. Entón, o que pensábamos que fora Big Bang, quedase en Big, nada máis, pero non houbo Bang. A metáfora da explosión deixa paso a outra baseada no baleiro cuántico. Sen ruído, ademais, de ter habido Big Bang non se escoitaría nada, non había aire. Era no baleiro. E Luisa, aínda que chegou moi atrás, chega moi atrás, moi aos mitos iniciáticos, moi o magma simbólico que nos fai criaturas, sempre se inscribe dentro do tempo humano, o tempo do ruido, o da vibración das moléculas, o da vibración dos uns contra os outros, o tempo corpóreo. Non lle interesa o baleiro cuántico, no que o son non se propaga. Luisa foi propagadora de son e propagadora de son, sonidista, ruidista, unha figura en clave de sol nos camiños cruzados das artes, e sen dúbida, da súa relación espiñenta coa política. Isto é poesía, un ruido provocado, di en Ritos de Resistencia, que é unha parte de un dos bloques do seu libro Ruido. Bueno, dixen que supoño que coñecín a Luisa no ano 2000, e é posible que cadráramos antes. Lembro un lugar onde a vin das primeiras veces, o Pavo Maeloc, na Coruña. A primeira lembranza que teño dela recitando os seus textos é cun poema sobre paxaros, con onomatopeas, e a derradeira, no acto de presentación de Intifada, a ofrenda dos poetas galegos a Palestina, no Hotel Araguanei, aquí en Santiago. Ela levoume de volta no coche a Coruña, e houve un percance antes de sairmos do hotel. Ela esquecera unha carpetiña cos textos do seu novo libro na sala onde presentáramos a Intifada, no hotel. E quixo azar na súa ironía tan sospeitosamente humana que xusto despois do acto de Palestina, por Palestina, houbera ali unha reunión, pois non sei se era do PP ou de algo afín. E Luisa deuse conta dos papéis esquecidos na sala cando estábamos no ascensor. Non, perdón, cando estábamos no garaxe. E volvemos subir. E lembro dela no ascensor, esmendrellando de risa, imaginando a alguén da reunión que confunde a súa carpetiña coa orde do día ou cun folleto ou co que fora, non? Entón agora estaba eu pensando se aqueles poemas serían os do papagaio ou serían os de En concreto, que son dúas obras que teñen moito que ver, non? Que teñen a cidade vertebrada a eles. E gustame pensar que eran os do papagaio, o Barrio das Putas da Coruña, un libro espectacular, de poética da ruína, da destrucción, da especulación, da ruína moral, do instinto negociado. E gustame pensar que algún pimpín do PP ou afín abría a carpetiña e lía algo así como: o meu toque universitario ten aquí un incremento, un valor engadido de atractivo turístico. Ser diferente fai acaso a diferencia? En calquera caso, coñecín a Luisa cantando, rechoucheando ela un poema e despedinme dela sen sabelo nun acto de literatura sociopolítica. Aquilo foi no 26 de febreiro do 2004, o acto de Intifada. E entre esas dúas liñas de pentagrama, a música dese primeiro poema
e a sociopolítica, o posicionamento político frontal é claro, aínda que nunca obvio nin facilón nela, pois a coñecín, a música e a política. E no medio, todo ese superfluido que é o literario, que ela cultivaba moito máis camín, ela pois era bifronte, trifonte, trifontre, cuadrifonte. Ela era como unha deusa xana que olla a todas partes, non? Ao ensaio, o teatro, o relato, o artigo, a novela e a poesía. Nese pentagrama, unha terceira recta infinita, a cidade da Coruña. A fe na novela Teoría de Xogos, a cidade con mayúscula no poemario en concreto. Como ela, nacín alí, botei alí boa parte da vida. Como ela, son neofalante, coruñenta. Non conto isto por equipararme a ela, ni moito menos, pero si de alguna maneira para aclarar por que a súa figura, para aclararme a mí mesma, non? Por que a súa figura é tan celme, non? Tan no humano e no literario, e a súa perda algo que me cicatriza mal. E cicatriza mal no tecido urbano que nos derrama. E por sorte nos cicatriza mal. A pel da cicatriz é sempre unha pel nova, e de cando en vez volvemos a ela a ver como lle vai. Así que quixen reler a Luisa na nosa Coruña, nesa cidade abstracta, doméstica e extraña que cruza e desbroza a súa literatura toda. Cando o habitual na literatura galega era aproximarse urbano sen deixar de ter un pé chantado na eira natal, a cidade de Luisa é cidade ata o insufrible, cidade ata as últimas consecuencias, cidade de provincias, cidade grandiosa tamén, sagrada. E fun ao concello estes días, o concello luminoso da Coruña, a lela alí, a ler con ela de novo a cidade alta, a cabeza, garda, chave, forza e antemural do reino de Galiza. Eu que son un pouco coruñenta ao meu pesar, a miña cidade preferida é a Estación Espacial Internacional en órbita. E descendín, descín con Luisa ao cemento, ao quecemento, ao esquecemento, coa Luisa do concrete, do concreto, do cemento, do asfalto, da música concreta. Luisa fiaba moi fino. A súa Coruña é unha Coruña cegadora, como esas escamas de peixe das torres do concello, unha Coruña que brilla, que zoa, que doe, cha de vento. Comeza na cidade alta, remata nela, sei que se falou deste libro de Luisa, que se falará, non, da cidade en concreto, da cidade de Luisa en concreto, non? Unha Coruña que se as prometía moi liberal e se perdeu no escaparatismo. Pero ela fiou sempre moi fino, ten ollos para os tolos de toda a cidade de provincias, o Perchas, as Duas Marías, bueno, cantidade de nomes que desfilan por aí, nomeaos, evocaos, ten rota o interior dos seus ollos, aos ollos dos foráneos, dos estranxeiros, das prostitutas do barrio Papagayo, como comentei, dos obreiros que botaron abaixo. Tamén ten rota o interior da cidade inanimada, fai un caligrama do obelisco, da torre, da foula, do embotellamento. Na súa cidade hai cafés e sereas, tamén está Lugris, hai horarios, hai citas, hai taxis que se fan sinais na noite. Unha poética da palabra que quere comprender e faino como falaría a Sibila, coa claridade do que retumba escuro. Luisa fía sempre moi fino, sempre foi desconcertante. Os nenos saben que no interior do concello as paredes cheiran igual que billetes mexados. Isto é tamén unha muller que resiste. Unha capa con chocalla e cacharrada simbólica.
está a traspasarme a carne desunánimemente humana. A miña morte que opina aínda. No alto a miña casa alta, lidando co sol difícil do norte. A cidade abre as costuras do monte disposta a parir de pé, como as matronas antigas. A colosal condesa marinera. Collín retallos de, en concreto, y, bueno, y estes que son de ruido, son versos soltos de ese pentagrama, esa liña de pentagrama na que está Coruña. O último poema que es espléndido, o poema da Cidade Alta, comeza así. Bueno, lédelo vos, se queredes, en silencio. A cuarta liña do pentagrama pero se cadra vería ser a primeira, é que Luisa inscribíase na tradición das mulleres que escriben. E non só das mulleres que escriben, das mulleres que coñecen. O seu libro de relatos, Silencio ensayamos, o segundo metín, non está na gaiola. Paréceme unha comprensión lúcida do silencio. Eu non o coñecía, lino estas semanas. Interésame o xénero do conto, por non contalo todo, por deixar zonas en sombra e mudez, esa parte do iceberg, non, da que falaba Hemingway, dos contos, do que non se conta. Luisa, que sempre está entre o ruido, a voz, a melodía, a música reservada e o silencio, con Silencio ensayamos, ten, creo, unha lúcida comprensión de varios silencios. Entre os trazos valiosísimos da poética de Luisa, aparte de todos os que se comentarían xa en xornadas previas, non? En charlas previas, eu menciono o coñecemento feminino, polo tanto, a ansia de comprender, e non nun sentido maternal ou conciliador, senón etimolóxico. Atrapar o filosófico, o matemático, o científico, Luisa Villalta e Luisa de Alejandría e Luisa Lovelace. Non unha muller moi guapa de ollos verdes que tocaba ben o violín e escribía ben. Non. Non é o mito brando. Luisa foi incómoda e combativa, como tamén o foi Xela. Serpenteante, desconcertante, polo tanto, quizáis que custa dixerir, de metabolismo lento. Luisa sempre quixo saber, sempre tivo un discurso enormemente sofisticado, requintado, sempre quixo comprender. A súa poética sobre un certo estado de conciencia dio ben claro, fala do verbo comprender. Comprender, di, é un estado de conciencia orixinado por un desarranxo na concepción previa do mundo e produce como consecuencia a irrupción dunha expresión. Quere comprender máis aló de entender e de sentir, emparentadas con oír, di, nesa poética. Polo tanto, non é unha muller que utilizase os libros de xeito banal. En un poema que comeza dicindo non leo, remata dicindo isto. Non leo as páxinas das profecías impresas no boletín oficial de tantos libros, aínda que sexan verdade, sei que son verdade e que se cumprirán. Como sei tamén que esconden trampas para que se cumpra a mentira. Non.
Agora fecho os ollos e leo a pizarra negra dun firmamento por estudar, aínda. Está o coñecemento da muller está o colectivo tamén, a oscilación entre o eu e o nós, a idea de saberse comunidade, parte, membro, membra, cidadá. Un xeito de ser galega no mundo, dicía na poética. Repetimos eu ti, eu ti, eu ti, eu ti, nos non, nos non, nos non. E todos, sobre todo, a mesma mente, como un río. O feísmo tamén me interesa en Luisa. A ansia de comprender entre a materia desordenada, a cosmética do caos, o ruido, o concreto, o cemento, unha capa con chocalla, cacharrada simbólica, eu son igual de vulgar, di. Todos somos ladróns á mesma hora, di. O asfalto, o asilo, os vellos. Ou o novo que será vello. Un graffiti, escribe, fósil como un beixo ou un chicle na parede. Ou o día está por todas partes negociando a fame, a ira, o excremento. Ou, escribe tamén, todo ven dunha célula que se deriva e vai musicalmente cara a unha cadencia rota. Foxe da autocomplacencia. Foxe sempre do vitimismo. Critícase. Di que ela, en Intifada, no poema de Intifada, dicía que quería ser imperialista para dominar aos dominados. Perdón, para dominar aos que dominan. Ela mantense firme, contundente, rexistra, sonda, comprende e non se vende. Interésame ese feísmo non do seu corpo, senón do que ve, do que rexistra, do que comprende, do que sonda. Escribe, a cidade paga a inflación coas débedas da vida e a promesa multinacional das esperanzas copiadas. E tamén me interesa a metaliteratura en Luisa. Luisa é moi consciente da materia da páxina coa que traballa e algunhas veces fainos entrar con ela nesa convención, esa falsidade que moitos moito falsean os poetas, non de Solón, que aparece como epígrafe nun dos seus poemas, nesa falsidade da poesía. Ben, rematando, dicía André Malraux que a tradición non se herda, conquístase. E parafraseando máis ou menos T.S. Eliot, dicía que non é posible herdar a tradición. E se unha quere, ten que gañala con esforzo. Creo que habemos gañarnos da Luisa e a Xela, reconquistalas. Eu sinto que é así, que temos que gañalas con esforzo. Son non só xa a nosa tradición, tamén as nosas compañeiras, na desobediencia de estarmos vivos. As dúas souberon e, sen dúbida, marcharon antes de tempo. É obvio que moito de menos a Luisa, que voto de menos o seu nome repetido aquí e alá. Tamén me aparto dela, se cadra non podo estar demasiado preto. Haberá cousas coas que non concorde, tal vez. Pero votámolas de menos. Mais a resignación de votar de menos fosiliza, acomoda. E Luisa e Xela eran acción, e por todas as mulleres e os homes tamén, que son acción, gustaríame lanzar, bueno, isto era por falar da curiosidade, non? Do feísmo da curiosidade, pero xa non volvo sobre iso. Gustaríame lanzar un pequeno proxecto que está en fase beta, non, o anterior. Sagas, un proxecto que sería online, unha fiestra que en principio sería na rede, o papel está un pouco lonxe actualmente,
Sagas porque saen de algún lugar, veñen de algún lugar e saen en fuga cara a outro. Sagas é un palíndromo, como a inscripción de Sator Arepo Tenet, óperas rotas, coa que comecei. Un cruce de camiños, un aeroporto de sagas, chamado Luisa Villalta. Un entramado de destinos e procedencias, un espazo aéreo de traduccións. Somos sagas, sagas somos. Propoño que entre as primeiras traduccións desa páxina, que sería en principio un blog, vou sair un momentiño, e anda, me parece que por aquí aberto. Unha plataforma online. Propoño que entre as primeiras traduccións dese proxecto este a parte da obra de Luisa e de Xela, como non. Eu xa me emocionei e traducín a castelán o principio dun dos seus contos en silencio ensaiamos. Unha noite do fin do verán, un conto maravilloso, cunha voz narrativa espléndida, con sorpresa final. Un conto, bueno. Estaba pensando cando escribía isto que non temos suicidas na nosa tradición, na literatura. Non é por suxerir nada. Pero é certo, non hai esa... Sí, vou acabando. Non é por suxerir nada, pero é certo que tanto a voz de Luisa Villalta como de Xela Arias nos deixaron pronto, de xeito natural, e necesitan volver a parirnos, volver a ser placenta coa que alimentarnos. Necesitamos as súas mans cheas de gritos. Temos unha débeda de gong coa súa palabra que reverbera. Gong, crack e gong, xelíadas e luisíadas. A tradición non se herda, conquista se copia, se reproduce, se muta, se inflaciona, se dende o baleiro cuántico. E non temos o baleiro, temos moito camiño andado por outras antes que nos. Así que me gustaría que ese proxecto fose saga e seguise. Quería acabar con palabras dela. Derrota interior do ollo, o final, e eu mesma me vin virarme a min que me miraba no asombroso espello que é o ollo desta terra. A soledade sabe como será despois de coñecerte, unha espesura rota a procurarte na cegueira. Ola, boa tarde, tócame a quenda a min. Teño que comezar agradecendo a Ana Romaní e a Arturo Casas esta convida. Con Arturo sempre dubido entre chamarte Artemio ou Arturo, porque para min é tan Arturo como Artemio Landuas. Realmente, dicir, resultame difícil pensar a miña cotidianidade sen entrar no Facebook e ver as túas collages. Son absolutamente suxestivas. Hai sempre intelixencia, si realmente creas un diálogo, unha proposta moi moi interesante na nosa esfera electrónica, ¿no? Decir, que é bastante activa para o país que temos, creo, ¿no? O título desta mesa é moi amplo, non? Andar as cidades, andar o corpo, achegas críticas sobre poéticas, fotografías, xéneros e mundos, é moi amplo. E a mí o que me interesaba sobre todo é unha parte, vou me cinguir a esa parte que era andar o corpo. Porque a min creo que todas as ideoloxías do século XX que herdamos e que siguen tendo vixencia agora, creo que o marxismo
a psicoanálise e o feminismo son as que aínda teñen moito que decir, as que demostran que non son camiños esgotados, non? Dentro do feminismo, sen dúbida, a mí me interesa, sitúome ou intento seguir a liña do posfeminismo, que é a que máis me estimula intelectualmente e a que máis se relaciona co corpo. Vou comezar a miña intervención lendo un texto, un fragmento dunha novela que estou escribindo agora, que ten que ver co corpo, que ten que ver co desexo. Antes que nada, pedir perdón se a miña intervención resulta un pouco deslavazada, porque esta fin de semana que tiña para estructurala e poñela en páxina, tiven que, ou sentime obrigada ao activismo cívico na miña presencia en Madrid na manifestación do 22M, que foi, como sabedes, brutalmente silenciada polos medios de comunicación, en a que eu creo que aí se albisca un movemento novo e unha nova concepción da democracia. Sinto, non tiven ese tempo para artellar unha conferencia con Mirfo, pero vou intentar safar. Vou comezar, pois, lendo un fragmento desta novela que estou facendo, que me está levando a esos territorios máis escuros, máis podres, máis desagradables do corpo, do sexo, da relación co outro. Comezo. O home e a muller soben polas escaleiras enmoquetadas, sabendo que confluirán nun mesmo cuarto. Recóllense nas turbias augas nocturnas, batuxando na poza de identidade e o desexo. A man cae na man que agarda e así o medo se desdobra. Medo por atopar a man extraña, medo porque foxa. A escuridade, o territorio da man, a antesala do outro. O home e a muller caen, derrámanse como líquidos complementarios na mesma redoma. Así, amalgamados, convertidos en anélidos que esvaran polo lombo fusiforme do conxénero, a parella occidental esconxura o medo. A regaña traficada e aínda sanguinolenta ábrese para que o músculo ergueito entre, tapone, suture. A regaña húmida acolle, succiona, atrapa. Pechar a fende quere ese corpo feminino, encherse para sempre, clausurarse, para que nada máis sexa expulsado, para non cargar coa responsabilidade do fluido menstrual, do feto, cumprido ou sen cumprir, que periódicamente dá en transitar fora do seu corpo, expoñendo a vergonza ou a culpa. Chea de tecido cavernoso, quixera, para sempre, cegada. Pero o home non aguanta. O home que penetra, que busca e que se afana non é quen de esquecer a perentoria misión do seu tubo, pica que perfora, frecha que se crava, obxectivo nidio, a gorida alcanzada. Ten que estoupar como unha granada, como un proxectil, un fogo de artificio que se desfai en brancas lañas. A mingua dramática do poderoso tubo convertido en verme inane, o de balo. Ela, que quixera quedar cegada para sempre, apreixa o máis forte, forza o a caer sobre o seu corpo esmagada, arfexante. Desaparecer quere ser nada. Que a violente coa súa forza, co seu peso, que a castigue e que lle doa. Quere que a fulmine, que a rebente. Unha peza de carne maniatada, sen vontade, iso quere. Liberarse, deixar o dominio en mans extrañas, desfacerse en lúbrica auga de trebón, esvarar por fin polo sumidoiro do prazer, degenerada da noite, animal, invertebrado. Pero esos modos, esa urxencia tantas veces reprimida non acae o diálogo que delantes encetaran, a esa nacente sensación de intimidade que empece e que o corpo sexa soberano. El podería frustrigar con saña, empregar as esposas, o dildo e os arneses que preparara para outra, pero non, entre él e esa muller descoñecida sente unha saba de azougue, un reflexo que o abisma. Ese medo paralízao, impídelle xogar libremente e exercer dominio, a cumprir cun rol pactado e exquisito. Non lle bate, non lles gana co colar de cravos o pescozo, non pinza as súas mamilas coas aspas metálicas, non unta de cuspe vaselina o seu ano.
Nunha cabalga por detrás empurrándoas en vela. Quere ser amable, quere manter a compostura, ofrecerse cálido e tenro porque esta noite impredicible él precisa da ternura. Por iso teima en sosegala e percorre paseniño seu corpo cos dedos viscosos da libido e procura a súa vulva. A quente medusa expande os seus tentáculos lilas. Como un corazón convulsionado ofrécese, sangue envolto en limo transparente. O corazón batega acabado de estirpar fora do corpo, que o devore, quere. Ela ofrece-o para que lle chanten os cabeiros, para que o esgacen en finísimas tiras, carne sobre carne. Todo que foi comido, come a súa vez. Esa persistencia do oculto e a súa maneira de vingarse. Homes e mulleres, homes saindo de mulleres. O líquido corazón de medusa abre as fauces, resga o ventre, abre na muller un matraz no que ferven as vísceras. Disposta a ser enchida, aberta a todo canto existe, verga, pedra, terra, todo cabería agora no seu corpo. Esa vulva voraz forza a que nela dea entrado o universo. O home, minguado, colga da elástica superficie da súa pel, aderido como unha enrugada sambesuga, como unha lesmia pálida que se aferra supurando un finísimo regueiro de cuspe. Ela é agora unha deusa inmensa, un enorme tótem de terracota de xigantescos peitos, brandas masas que ameazan con esmagar o mundo co peso tépedo do leite. Espándese, leveda, se urrase agora. Se deixase fluir da súa gruta o manancial de auga quente, se despregase a súa envergadura, se conseguise deixar de ver a súa imaxe reflectida no espello. Se fose quen de desfacerse de sí mesma, o mundo todo cabería nela, nela todo acabaría. Unha cuestión de proporcións. Ela, demasiado grande, magma nutricio no que a beber en seres diminutos, homes e nenos apreixándose os seus tentáculos de carne, mamila e clítoris, pequenos promentorios rosados, antenas que atraen cara a sí unha millenta de parasitos. Chuchada, lambida, esa tensión permanente que asgota, que ilumina. Apenas unha pequena succión, unha lingua que roza, iso é o que ela precisa para acender a luz que a cega. Un zunido podería activala. Ben pensado, non precisa a ninguén que sobarde o tamaño dunha sambesuga. Cando a luz se apaga, cando o trebón cesa, a muller olla con noxo ao home que azuga. Velaí está, como un boneco grotesco, unha prolongación da súa pube, e pensa nas cabezas dos xíbaros, na reducción dos amuletos. Un antiestético apéndice portátil. Pensa tamén, aínda con máis horror, na transmutación das almas, na alma que hai pouco fixo desahogar pola mesma fenda, na alma que agora profana sen respectar o loito. Instintivamente convulsionase, expulsa coas súas coxas a ese extraño instalado no seu centro. Non hai paz. Nesta noite, todos teñen que cargar coas súas culpas. Ben, este é un texto que estou escribindo e que me está levando por estes derroteros da relación do corpo, da construción da subxetividade, do desexo. E, cando escribo, chama a atención de... falo do aborto, falo da regla, falo do cunilingus, falo de temas que forman parte da nosa vida cotiá como mulleres. E é curioso, cando estás modelando, cando estás escribindo, decataste que realmente si, non hai modelos literarios. Si, hai unha sensación de que estas sendas foron apenas transitadas aínda pola representación literaria. A idea de abrir, aínda hai moitos temas que están ocultos por un veo de tabú, é unha zona de sombra que compre que rachemos. En xeral, a visión dominante do que significa ser humano segue a ser, a visión dominante do suxeito segue a ser unha visión centralizadora, branca, masculina, heterosexual, eurocéntrica, capitalista e estandarizada. Realmente compre nós como mulleres que construamos unha subxetividade disidente. Vese cando escribes, vese a necesidade de sair do rego, de esa disidencia activa. Neste caso, este é un texto sobre o corpo, pero non é erótico, non é pornográfico.
en esa liña na que difícilmente se moven os homes, agás ti como Antón Lopo, que realmente es extraordinario en ese sentido, pero en xeral os homes, hai pouco en París, atopeme un poeta que decía, un poeta xa maior e tal, que decía que realmente os homes, para tratar o sexo e as relacións entre humanas, apenas tiñan dous rexistros, ou o lírico, ou xa directamente a cochonería, como dirían ele, no? Xa a porno, xa a guarrada directa, no? Realmente non estaba, non, eses dous rexistros sí que se ve na voz masculina, no? Cir, unha dificultade para tratar o sexo, o corpo, desde un punto de vista distanciado. Como pode facer Elfriede Jelinek, non sei se o coñecedes, que logo ao que logo me referirei e que realmente cier inflúe moitísimo na miña lectura, non? Cier, na miña escrita. Esa idea de escribir como afirmación dunha subxectividade disidente e que pasa polo corpo, coido que é fundamental e que nos compete como escritoras. Nesta liña, evidentemente, cier, este texto cier, é un texto que xorde da miña experiencia vital, pero tamén de moitas lecturas. Ten, aquí hai unha débeda enorme a Bataille, pero tamén a Elfriede Jelinek e as teóricas na liña de Foucault, non? Judith Butler, Donna Haraway, Beatriz Preciado, e tamén a certa frecuencia coa que sigo as producións que teñen que ver co posporno co porno terrorismo. Non sei se coñecedes, non? Por exemplo, Diana Junyent ou María Llopis no ámbito do Estado ou Virginie Despentes no ámbito galo ou Erika Lass en relación co cine posporno, non? Interésame moitísimo eses novos discursos que teñen a centralidade do corpo, non? Cier, que están funcionando sobre a centralidade do corpo. Creo que aí hai algo novo e algo profundamente liberador. Aquí, en Galicia, lembro moi ben cando saíu Tigres como a cabalos de Xela Arias. Tamén lembro moi ben cando saíu Os teus dedos nas miñas mans... Os teus dedos nas miñas bragas... con regra, non? Os teus dedos nas miñas bragas con regra. Ou moitos dos poemas, cir, bueno, Yolanda Castaño ten tamén esta primacía do corpo que escurece moitas veces os valores da súa poesía. Lembro moi ben o escándalo, cir, os comentarios despreciativos en Vigo concretamente sobre Xela, o exhibicionismo que se atrevía, non? Cir, non era gran poeta, simplemente estaba en bolas, saía fotos, ¿no? E puña uns pés. Hai unha cantidad de prexuicios enormes, ¿no? O mesmo pasou con Lupe, ou o mesmo pasa con Yolanda, ¿no? Hai unha lectura moi simplista, ¿no? Cien a que ve este tratamento do corpo, esta enorme valentía destas poetas en concreto, como un xeito simplemente ególatra ou un ardiz comercial. Hai esa lectura, sabémoslo, que probablemente se chama mayoritaria no país. Moi poucos conciben o valor absolutamente liberador e cuestionador das súas accións, das súas chamadas a ocupar o corpo. Creo que ese aspecto estivo moi pouco posto en valor. Pensemos, por exemplo, que hai pouco María Xosé Queizán, que curiosamente é unha das pioneiras e unha muller que tanto na teoría como na praxe, é dicir, realmente demostra unha enorme coherencia e un grande exemplo de liberación femenina. Hai moi pouco, falaba Luisa, María Xosé Queizán, dicir, ten un artigo, un blog, acaba de encetar un blog, e di As postrimerías do post, este é o título da súa entrada. E di, para estar a la paz, as posfeministas suxeriron a escrita do corpo, unha tendencia que suprimía a mente das escritoras para seren corpo, carne, materia, como nos define o patriarcado e as igrexas. Con iso, descerebradas, fan a súa literatura. Iso, para min, realmente, iso entender, teño falado moito con ela, pero
Para mí é realmente non entender o que significa o posfeminismo, non entender o que significa a teoría queer, e toda esa montade, é dicir, que ten unha implicación profundamente política, non? En relación co corpo. Para a min, o que me interesa desta liña de traballo, desta liña de actuación, é poñer o corpo feminino en práctica como lugar de acción e violencia potencial. Aí creo que onde está a forza. Poñer o corpo, ocupar o corpo, tamén significa pelexar pola nosa trascendencia. Sabedes que Simone de Beauvoir falaba de que o proxecto masculino da desencarnación, non? Polo cal os homens trascenden o seu corpo proxectando a súa alteridade, a súa inmanencia, a súa corporalidade contingente sobre as mulleres. Ese proxecto de desencarnación é posible, desde o momento no que haxa, no que existe unha interdependencia esencial do home desencarnado e da muller corporalmente determinada. A desencarnación do home non é posible máis que a condición de que a muller ocupe o seu corpo baixo a forma dunha identidade servil. Por iso, non somos imanentes e eles son trascendentes. Coido que esa é a gran operación que aínda temos pendente, que comezou nos anos 60, pero que aínda segue pendente, ocupar o corpo, deixar a ollada fetichista do home, esa ollada que se libera da súa propia corporalidade pasándola a nós, non? E facéndonos desaparecer como suxeitos. Polo tanto, coido que é fundamental a deconstrucción e a reconstrucción, a resignificación do concepto cultural da feminidade, da construcción da subxectividade. Beatriz Preciado, na senda de Foucault, reinterpretando a Foucault, entende trazos como sexo, o xénero, pero tamén a raza ou a clase social, como ficcións políticas que nos conforman e constitúen, de construir e reconstruir eses trazos a través de diversas estrategias de resistencia e subversión crítica, pode, no canto de someternos, empoderarnos. Xa que logo a min interésame falar do corpo, da construcción de subxetividade, do fetiche, do tabú e da violencia. Considero que é importante que na nosa escrita invertamos a mirada fetichista dos homes sobre nós, que alteremos, que pasemos de obxectos a suxeitos, que resignifiquemos. É unha obriga moral, ética, que temos nós, por ser quen somos, pola nosa marca biolóxica. Tamén coido que é enormemente liberador falar do noxento, do repugnante, do fluido, daquilo que se esconde. Penso, por exemplo, na regra de Lupe Gómez, ou recentemente Neves Soutelo, no seu poemario Diáspora, ten unha capa preciosa en vermello, que está pintada coa súa sangre menstrual, que sacou destas copas agora que se usan e teñan bastante cantidade. Está pintada con sangre menstrual. Ou hai pintoras como Vanessa Tix que están realmente expoñendo e facendo unha obra seria co sangue menstrual. É dicir, esa idea de, ou penso, por exemplo, tamén na calidade, non sei se lestes, a Zonas Húmedas de Charlotte Roche, unha novela que saiu, bueno, aquí me parece que saiu un anagrama, que fala, é unha novela que fala dos fluidos, do noso corpo, da diferencia de fluidos durante o ciclo, da textura, do olor. Todo iso, que moitas consideran como puro banalidade, coido que non é tanto. Realmente chamar o tabú significa liberarnos do tabú. Necesitamos dicilo para que deixe de choernos nesa corporalidade que vivimos todas como unha carga máis ou menos pesada. Tamén me interesa a visión do sexo como violencia. E interésame, por exemplo, non sei se coñecedes os grafitis de Haring,
ou a novela de Jelinek, non sei, xúntanseme na cabeza porque últimamente estou moi moi traballando nese ámbito, non? Realmente esa visión do sexo como podremia, do sexo como violencia, do sexo como instrumento de dominación, que está moi claramente, non sei se vistes a última obra de Lars von Trier, por Nymphomaniac. Tamén hai esa visión do sexo como lugar dos fantasmas, do alterado, do trauma, ¿no? Cier, realmente a película de von Trier é moi psicoanalítica, ¿no? Esa idea do oscuro, do negativo, que está no sexo, cier, vende mal, pero é moi interesante, porque realmente resitúa e fai máis complexa nos achegamento a relacións entre corpos, non? Coido que é fundamental afundar aí. Evidentemente, Jelinek, por exemplo, faino desde unha óptica marxista. Jelinek xunta Bataille e Marx e fai unha escrita profundamente desacougante, non? Cier, corre tornelos de Tomás Berger, non? Aí hai algo que nos fai, que nos allea e que nos fai consciente de modelos extremadamente violentos que pautan a nosa vida íntima, non? Cier, o sexo como violencia, o sexo como dominación. É importante poñer tamén a lupa nas partes máis escuras que creo que construen o cerne, do desexo, en realidade. Sí, xa, vale. Pues acabo poño o ramo, senón, bueno, nada, remato. Eso, desocupar o corpo da ollada masculina normativa, reapropialo e nos preciso para trascender. Xa está. Hola, boas tardes. Vou ser breve porque, bueno, entre outras razóns, creo que tamén será interesante o que vos poidades aportar na roda de preguntas desta mesa redonda, onde a intervención do público tamén ten o seu papel. Eu quixera lle dar as gracias a Luisa Villalta e a Xela Arias por estar mortas. E tamén lle quero dar as gracias a todos os poetas que nos próximos anos imos morrer, porque a conformación da morte nos permite achegarnos a min agora neste momento a esa perspectiva tan maravillosa e de reencontro, que de repente descubrir que Luisa Villalta, por exemplo, está morta. Cando vin unha foto nestes últimos días, cando estaba lendo e relendo a poesía de ambas, verdadeiramente casi me poño a chorar o ver a foto de Luisa, porque en realidad non me acordaba que estivese morta. Era, trateina tanto como a Xela, pero a mellor polo seu carácter, era dunha proximidade moito maior. Aquela alegría que tiña ela na mirada, esas fotografías, eses reencontros nos congresos das asociacións de escritores, cando entrevistaba, que traballaba en Galicia Hoxe ou en El Correo. Sempre era a mirada e a palabra, o xesto dela, e de repente, cando me chamaron Ana Romaní e Arturo, os que tamén lles teño que agradecer que me permitisen reencontrarme co reverso da morte, a chamarme para lembrar os 10 anos que transcurriran da desaparición de Luisa e de Xela, para mí resultou sorprendente. Sorprendente reencontrarme con ela físicamente, reencontrarme con aquela Xela Arias provocadora, xoguetona, un pouco, e tamén o teño que decir o que me parecía entón e o que me sigue parecendo, acartonada nesas fotografías que lle fixo o seu compañeiro, pero, sin embargo, potentes como a posta inusitada que se facía naqueles anos 80. E me permitía reencontrarme con elas e descubrir ata que punto non era consciente da súa desaparición,
Porque en realidad, mira que eu creo que o escritor, e o digo con frecuencia, o escritor que busca a inmortalidade é un necio, de repente descubrín que Luisa e que Xela en realidad tampouco é que estivesen mortas. E para comprobalo, volvín aos seus poemas e descubrín ou tiven a impresión ou é que estou sentimental ou é que paso demasiado tempo en Monforte. Tiven a impresión de que había unha dimensión na que eu antes prescindira, eu non son nada trascendente, e que esa dimensión no que elas habitaban e no que, na que, por sorte, imos habitar nós tamén algún día. Hai cousas que me parecen fascinantes de Xela e de Luisa. Primeiro, o que me permitiron, e é o que vou facer en 5 minutos brevemente, é reflexionar un pouco sobre elas dúas, non falando tanto de poética, sino do que me fixo pensar en relación comigo. O primeiro libro de Xela Arias é do ano 1986, ela é do ano 62, o mesmo ano de Ana Romaní, un ano máis nova que a min. É do ano 62 e do 86, 5 anos de Estatuto de Autonomía. É unha poeta que podería pertencer ao que se chamaba xeración dos 90 e non é netamente dos 80. É unha poeta por proposta pola súa cazadoira de coiro que a relacionaba físicamente, estéticamente, como lembraba hai pouco o editor Manolo Bragado, a Lou Reed, pero que a imbricaba nese outra tendencia que había naquiles anos, que era a de Lois Pereiro, e estamos falando de poetas a marxe, como Xela Arias traballaba tamén a marxe nas súas propostas. E o último libro que tiven a fortuna de repasar nestes últimos días que intempériome, pareceme a constatación de como ela estaba esculcando esa outra vertente que levaría, ademais, pouco frecuente nos poetas dos 80, que esculcando esa vertente un pouco, diríamos, de pagoda, como facía Lois Pereiro. Luisa Villalta, pola contra, é unha señora máis maior que outra señora, que Xela Arias, e comeza a publicar tardíamente. É neste sentido, e despois relendo Ruído, especialmente, pero tamén en concreto, ou Música Reservada, é unha señora como moi parecido en certos aspectos, a mí me recordou moitísimo a Chus Pato, e me recordou que son dúas señoras que chegan tardíamente á poesía, sendo cronolóxicamente máis dos 80, son eminentemente poetas dos anos 90, aínda que no caso de Luisa tamén se tende a dicir que son dos 80. E traballan especialmente en algo que a mí, cando ali no seu tempo, nos anos 80, nos anos 90, eu non era tan consciente, traballan nunha metapoesía, ¿no? Nunha metalinguaxe, porque Luisa Villalta é música, ou músico, e traballa cunha conceptualización. Ruído, que aparece no ano 95, no ano no que aparece Eloísa de Chus Pato, e tamén no que aparece o libro de Ana Romaní, que posteriormente aparecerá Arden, polos seus títulos, Ruido, Arden. Por esa tendencia, Ana Romaní, eu tamén opino que dos anos 80, pero tamén dos anos 90, unha poeta que deixaría esa impronta, esa evolución nos anos 90. Aparecen esas concepcións de libros, como despois lle pasará a Chus Pato, onde están traballando fortemente conceptuais, fortemente abstractos, porque ela de todos xeitos é tamén unha señora que nace da música, ¿no? Nesa abstracción e que traballa nela. E sobre todo, vendo a Luisa e despois do que vos dixen, un pouco tamén deslavazado, pero puntual, cantas estupideces estivemos facendo cos 80 e cos 90. Canto estivemos dicindo que sendo dos 80 e dos 90, sin realidade, pasados o tempo, transcurridos os anos, evolucionados, foi no seu momento importante porque daba que falar, porque verdadeiramente creaba discursos, creaba enfrontamentos, creaba tensións, creaba tamén páxinas de periódicos que onde aparecía a poesía, onde aparecían os poetas que de outro xeito non poderían aparecer neses medios, a maioría dos cales seguen hoxe, sen falar de poetas nin de escritores galegos. Canta tontería, canta parvada en anos 80, en anos 90,
si Luisa é unha señora que cronolóxicamente sería dos 80, pero é máis dos 90, si Xela podería ser dos 90 e en realidad está na cerna dos anos 80, si Xela é de Vigo e Luisa é da Coruña, cando había aqueles enfrontamentos entre a escola de Vigo e a escola de Coruña, si elas son mulleres e no ano en que aparece o ruido de Luisa Villalta, cando está Eloísa, cando está Consuelo de Besa, cando está a propia Ana, cando está Isolda Santiago. Son mulleres que desde ese momento están xa tomando un posto de presencia enorme na poesía galega a medida que nós estamos tamén os homes falando de tú a tú con unhas señoras que cada vez son millores e que escriben, como falaba agora Rexina, uns discursos verdadeiramente que podes compartir ou non, que pode ser, pero si combativos, si de acción, e de acción que é o que fai xa en ese momento Luisa Villalta e Xela Arias desde diferentes ámbitos, desde o ámbito corporal, o ámbito, diríamos, en certo modo, do malditismo de Xela, e Luisa desde o ámbito moi próximo ao nacionalismo. Cantas tonterías dicimos e supoño que a seguiremos dicindo. Moitas gracias.